que seguiremos, galegos que seguiremos. Nada, denunciar que esta mañá houve unha represión policial brutal sobre cidadáns e cidadas galegas que pretendíamos defender o dereito a falar e a utilizar libremente a nosa lingua, a normalización do idioma deste país e bueno, frente ao que sería habitualmente desde os medios de comunicación, aquí a violencia parte sempre dos mesmos, dos uniformados, dos que teñen a legalidade da súa parte, non? Bom, pois nos estábamos concentrados ali diante da cabeceira da manifestación, realmente sen ningún motivo, ningún tipo de provocación, tan só sacar algúns cartaces ou unha faixa, pois a policía cargou de repente e separou os manifestantes. De unha maneira indiscriminada e bastante sen razón. Os medios de comunicación xogan sempre o mesmo papel, ¿no? Que convertir a vítima en verdugo. En este caso, bueno, pues, o silenciamento que está vendo de toda a represión, hai persoas que están no hospital, hai alrededor dunha dúcia de compañeiros e compañeiras que están detidos, e os medios de comunicación están xogando o papel que xogan habitualmente, ¿no? Silenciar todo isto, darlle a volta á realidade e presentar os agresores como agredidos. Eu cheguei diante da manifestación de Galiza Bilingüe e nada, xusto dous minutos depois de chegar apareceron 4 antidisturbios e identificarnos, a mí e outros compañeiros máis. A todo seguido aparece un señor mayor con un teléfono y con una banderilla de España increpándome. Empezóme a pegar ante a pasividade de dos policías. Empezóme a pegar directamente todo o tempo. Os policías non facían nada, ata sen máis, ata que se botou toda a xente en riba e non fixeron nada con él. Cal foi a reacción do manifestante ante a agresión policial? Apoyaron o señor maior todo o tempo, dicindo que éramos uns terroristas e que uns radicales. O ambiente que se notaba na xente que estaba na manifestación era un ambiente bastante españolista e bastante ultra, vamos, palpábase iso, que non era unha manifestación de xente que está polo bilingüismo, senón que era unha manifestación españolista, claramente. Un pouco para darnos unha idea do perfil da xentalla que se manifestou esta mañá, habría que falar dos berros de Viva Franco, de que vos tiren o mar como en Chile, etc. etc., ¿no? Digamos, realmente creo que é moi preocupante que na Galiza este agromando un pequeno sector da sociedade con moitísimo apoio institucional, mediático e policial que é capaz de, pues eso, de pedir unha racia contra a cidadanía que temos posición nacionalista. Galego.
no son periodistas no pueden filmar ni sacar fotografías. Pois non, o que vin foi provocadores que comparan a policía se lanzaban contra a xente que estaba dando unha guerrilla de comunicación por detrás da manifestación con insultos e despois a carga policial de diante e a malleira que lle deron a un militante no chan cos aplausos da maioria dos manifestantes de Galicia Bilingüe. Grabado y como aplauden. ¡Libertad! ¡Libertad! ¡Vete para casa, hijo de puta! Empurróns, mesmo a mí me chegaron a empurrar contra un home que iba en muletas,
E logo intentámoslo facer tamén en platerías e botáronos dali con amenazas cando xa estábamos recollendo a faixa porque nos mandaran, tirando mesmo, bueno, dando primeiro porrazos contra os soportais e logo mesmo chegando a tirar pelotas de goma cara ao ceo cando xa íbamos moito para arriba na costa e xa estábamos aí. Vamos, unha actitude totalmente desproporcionada. Cando estábamos anteriormente no Toural, intrepáronos, insultáronos, de feito intentáronos sacar fotos, baixábanos a faixa para sacarnos fotos, e mesmo vi unha persoa destas que levaba a casaca de servizo de orde, vamos, a intentar calmar a xente porque nos insultaba cando non estábamos facendo nada. Estamos de lado. Echalo a la calle identificado 5-6 se le va a sancionar por perturbar a otra manifestación. Gracias. Para, para, que hay aquí a la derecha, a la derecha. Eu creo que, aínda que mallaron en nós, temos agora 7 detidos, polo menos, polo que sabemos, pois eu creo que a sensación que temos todos aquí é pois, de orgullo, non? Porque soubemos responder a esta provocazón e vamos, dimos unha leizón de coraxe. Están a estudar a posibilidade de denunciar as forzas de seguridade por impedir a liberdade de expresión, por atacar a manifestantes que estaban de maneira completamente pacífica. E aparte disto hai que denunciar o trato degradante que os compañeros e compañeiras sufriron nos calabouzos, nos que se lles mantivo en todo momento a luz acendida e se fixo ruido durante toda a noite para impedir que pudieran descansar, atopáronse en calabozos nos que había feces,
había vómito polo chan, non se lles deu en ningún momento mantas para pasar a noite, deixáronse lles coa roupa mollada que traían da rúa. Para além disso, houve un dos detidos que ten que ter medicación e se lle impediu que se lle facilitase a mesa. Simplemente facer un balance do que ocorreu onte, dunha violencia tremenda contra o direito de cidadáns e cidadás galegas a manifestar a súa repulsa contra unha marcha que na súa maioría foi organizada desde fora. Temos constancia de 12 autobuses que viñeron de Madrid, un deles fretado pola Falanga Auténtica, e ademais temos constancia de autobuses de outras partes como Zaragoza, aínda que aínda non se sabe cantos. Foi unha manifestación ademais organizada polo exterminio da lingua, por un falso bilingüismo que esconde na realidade unha nova forma de imposición do español, en a que se saldou cunha tremenda violencia por parte das forzas de seguridade, un saldo, como xa sabemos, de 10 detidos e numerosos feridos, e que continúa aínda a día de hoxe unha manipulación en todos os medios de comunicación, na inmensa maioría dos medios de comunicación. ¡Defender a lingua! ¡Non é delito! ¡Defender a lingua! ¡Non é delito! ¡Defender a lingua! ¡Non é delito! Os voces generosos a nosa voz entende e con a roupa de Rioja, la zona de Rioja, de Rioja.